Certamente o grupo influe, non? E o grupo influe sobre todo na adolescencia. Na adolescencia é unha etapa na que a pandilla, o grupo de iguais, os amigos, teñen moita importancia, non? Como na vida real pode suceder que un chico, un mozo, unha moza con liderado na rede, non? Ofenda a outro rapaz que lle cae mal, ou someta aquel ou aquela a escrutinio porque a ver si é gay, ou si está buena ou está bueno, non? É fácil que, si ten liderado na rede ou na vida real, que un grupo importante de rapazas e rapazas lle sigan, non? Sigan esas burlas, esas bromas, e para o resto, para a gran maioría, é difícil decir que non entrar aí, non? Neso. Decir que non, resistir a esa presión dos iguais, a esa presión de grupo, require aprender unha serie de habilidades de vida, non? Por un lado, ter unha boa autoestima, ¿sí? Unha boa autonomía, e iso se pode entrenar, se pode desenvolver. ¿sí? Por outro lado, ter empatía, ¿no? Que axudemos ese alumno a poñerse no lugar desa outra persoa que están burlándose dela e que está sufrindo. Tamén un bo autocontrol, ¿no? E para autocontrolarse hai frases que funcionan como párate a pensar antes de subir algo a las redes, no retuitees porque te conviertes en cómplice, ese tipo de frases de autocontrol e autorregulación. ¿sí? Tamén entrenar nese pensamento consecuencial. Si fago isto, pasará esta outra cousa. ¿no? Hai programas, xa temos no ensino programas que axudan a desenvolver ese tipo de habilidades, por exemplo, PRIRES. ¿no? Tamén hai experiencias nos centros educativos nos que ensinamos a crear aos rapaces memes, gifs ou microvídeos para responder nas súas redes sociais cando lles chega unha imaxe ofensiva. ¿no? Me chega un comentario en unha imaxe ofensiva, non participo desa ofensa, vou crear un meme ou vou responder con un gif ou vou elaborar un pequeno vídeo, ¿no? Para responder a esta ofensa e non vou entrar no grupo, ¿no? De forma que sea algo atractivo, con a linguaxe 2.0 e os demais podan seguir, ¿no? Podan posicionarse realmente. Pode ser a través a nivel personal, se se sinten capaces, pero o máis fácil é que podan facelo a través do equipo de cibermentoría do centro. Os cibermentores ou as cibermentoras son alumnos que fan tres tipos de cousas, ¿no? Axudan, dan clase, dan formación ao alumnado menor, si son de terceiro ou de cuarto, alumnado de primeiro, sobre usos positivos de internet e algúns riscos, vale? Diseñan campañas de concienciación no sentido no que antes falaba, ¿sí? E dan apoio emocional, axuda aos rapaces e rapazas que están pasando mal a través por ser víctimas de malos usos de internet. ¿no? E, por último, se na adolescencia pois, é importante o grupo, bueno, pois vamos a conectar aos nosos rapaces e rapazas para que coñezan grupos da súa idade que están facendo cousas positivas, no? Que conecten cos seus intereses. Se lles gusta facer música, pois hai comunidades de creación musical, etc. No? Aproveitar ese efecto de grupo en plan positivo.